las gafas de sol ni se debería llevar. Acaban de escoitar a Marcos Llorente, futbolista xa famoso polas súas publicacións defendendo o andar ao sol sen protección como a práctica máis xa do mundo. De 10 a 2, sol sen crema nin lentes. Non é o sol o que ten que demostrar que non causa enfermidades, son os que o critican os que teñen que demostralo. Tamén dá alternativas ao uso da crema solar. Ponte á sombra cando o teu corpo che diga: «Ei, xa vale». E por máis que Marcos Llorente e outras figuras famosas sigan vendendo as súas ideas pseudocientíficas e asegurando que o sol hai que adaptarse, o certo é que... O cancro de pel xa lle espera a porta, estálle a chamar. Sí, expoñerse ao sol sen protección é a principal causa de cancro de pel. Máis de 1000 persoas falecen anualmente en España debido a esta enfermidade. A vez, ata o 57% dos españois se expoñen ao sol de forma voluntaria para acadar o tan desexado bronceado no verán. Pero ese moreno non é positivo, é máis ben unha forma do noso corpo de avisarnos de que lle estamos facendo dano. A que vos tamén lembrades a peor das vosas queimaduras ao sol? Antes, cando era nova, que tiñas así menos conciencia, sí que me queimaba máis, se pelaba e todo eso, e doe moito, sí. Sí, bastante na espalda, quedeime dormida na playa, toda a espalda vermella, parecía un cangrexo. Para previlas non só abonda con empregar protectores solares, tamén hai que concienciar da súa importancia. Que te inculquen de pequeno que levas crema solar é moi importante para non ter enfermedades no futuro da pel. A pel ten memoria e os efectos de poñerse ao sol sen protección acabaránse pagando antes ou despois. Así que dende aquí lembrámoslles que... Hai que protexer a saúde o primeiro. Efectivamente, bueno, os que nos ven habitualmente saben que cando nos pomos estas lentes, non, que está facendo famosas o futbolista Marcos Llorente, é porque, querido Héctor, imos a desmontar algunha información deste futbolista que mellor que se dedique a xogar ao fútbol, non? Pois, dende logo que sí, ademais as lentes que teñen un prezo que é para tamén para falar del. Sí, as lentes son caras, así que hai que poñelas no programa para explicar todas estas cousas que realmente non teñen ningunha base científica. Cada ano diagnostica só en Galicia 900 casos de melanoma e o máis, ao 80% deses novos casos de melanoma poderíamos previlos aplicando a protección solar necesaria. Claro, dicía Marcos Llorente que non sirven para nada os protectores solares, así que imos a facer unha proba moi gráfica para que vexan vostedes como son, eu dicía antes, o escudo que temos para previr o cancro de pel. Claro, e que ademais decía xusto antes blindarse contra o sol. Efectivamente, o que fan este tipo de cremas, que ás veces botámolas na pele e dicimos, bueno, eu ver non vexo nada, pero estará facendo o seu traballo. E imos ver hoxe en directo como efectivamente fan ese traballo, como nos blindan, como realmente crean unha capa protectora que nos vai protexer frente a esa radiación ultravioleta. Pois non perdan detalle na casa porque hoxe trouxo Héctor Castiñeira con el unha cámara máxica que eu vou enfocar cara ao seu brazo onde te vas a untar crema solar, non? Teño aquí o brazo no que non botei ningún tipo de crema. Vale. Imos ver nesa cámara, é unha cámara ultravioleta que imita a radiación ultravioleta do sol. É dicir, vai tratar de penetrar esa radiación ultravioleta, pero como temos posta o protector solar, imos ver perfectamente como hai unha especie de escudo que blinda e que protexe perfectamente esa pel. Perfecto, teño o móvil ben así colocado? Pois penso que sí, penso que aí estaría perfecto, aí veríamos a cámara ultravioleta está colocada debaixo, entón neste caso que imos ver na pantalla é como estaría aí posto o noso brazo. Perfecto, a ver se os compañeros nos dan este plano. E podemos ver... Perfecto, estou apuntando o brazo de Héctor, a ver se podemos ver xa na casa este brazo de Héctor. E aí poderíamos ver o brazo, o meu brazo, e coa cámara ultravioleta aquí está o brazo. O que vou facer agora é botar crema. Vou botar un pouquiño de crema solar, calqueira marca nos serve, botamos un pouquiño. Teño aquí un pouquiño na man, aquí botada esta crema. Aí como vemos, volvo a poñer o brazo e vamos botar un pouquiño de crema que teño aquí na man. E imos ver como se crea, aí vamos a ver como se crea unha capa perfectamente onde está a crema, pois aí vai creando este escudo protector. Vemos que no brazo non hai outra cousa que crema, non botei nada máis, nada extra. Estamos vendo como crea ese escudo protector. Aí vemos a parte do brazo que aínda non ten crema e a que sí que ten. E imos vendo como se vai creando esta capa, este escudo protector. E realmente, cando estendo de todo e se absorbe por completo esta crema, pois vemos que visiblemente non vemos nada, vemos a pel ben colocada sin ningún problema, pero vemos esa parte como queda
pois como se fose un espello tal cual no noso brazo que protexe e blinda perfectamente contra esa radiación ultravioleta. Unha vez que esta crema que botei no brazo se absorba de todo, ese brazo volvería a aparecer pois como aparece o resto da pelo, como aparecería o resto de outro brazo, por exemplo. Vemos un brazo que si ten crema e outro que non ten crema e vemos a diferencia. Aparentemente, os dous brazos están exactamente igual, pero vemos, gracias a esa cámara ultravioleta, como está o brazo de abaixo que si ten crema, este brazo de aquí que non ten crema, vemos como hai esa... E como botei na man todavía teño a crema, aí está, que esa crema que por un lado non ten, pero polo outro sí, está perfectamente blindada contra o sol. Bueno. Así que vemos como, frente á radiación ultravioleta, funcionan perfectamente os protectores solares. Eu engadiría algo máis frente ás tonterías que vemos nas redes sociais, pois a evidencia científica. A evidencia da ciencia de ver como realmente crea esa capa que blinda frente a eses rayos do sol, especialmente os UVA e os UVB, que son os máis dañinos. Quero que me expliques, Héctor, o dos índices ultravioleta, porque son destas cosas que escoitamos moitas veces. Que grados hai, que índices existen e que significan? Claro, porque ás veces decimos, bueno, está nublado, non sei cal que terei que poñer un factor, poñer outro, está o día para ir a tomar o sol, para non tomar o sol, que fago, como me protexo? Pois todos temos no teléfono móvil, lo que estábamos falando precisamente antes, todos temos a aplicación do tempo. Ti unha vez que a desbloqueas, aparece por aquí o tempo, e baixando, vai haber un valor que pon índice UV. E aquí, por exemplo, vemos que agora mesmo en Santiago en directo temos un 5. Vale. Que quere decir isto de índice UV5? Bueno, pois estámoslo vendo aquí. O índice UV5 sería moderado. De feito, hoxe en Santiago está medio nublado, pero aínda así a radiación solar sigue pasando. Dependendo de que índice nos haya no teléfono móvil, que nos vai dar en directo ese índice ultravioleta para a localización na que nos estamos, que pode ser de 2, de 7, de 9, de 10, ollo especialmente eses días de moito sol, porque chegamos facilmente a 8, 9, 10. E imos ver que cando está o índice baixo, bueno, pois en 1 en 2 non faría falta protexerse do sol. En canto temos 3, 4, 5, xa aparece por aquí a crema, aparece as gafas e aparece tamén esa gorriña, porque temos que ir protexéndonos do sol. Ollo cando chegamos a 8, porque cando chegamos a 8 non só é fotoprotección, tamén é fotoevitación, é dicir, ímonos po bar, ímonos po chiringuito, porque hai que, por eso aparece aí dibuixada esa sombrilla, porque temos que tamén evitar as horas centrais do día, as horas na que o índice ultravioleta é de 8 ou superior. E pregunta do millón, Héctor, como escollemos a crema solar? Pois claro, porque imos mercala e vemos de 20, de 30, de 50, 50 plus, xa casi non sabemos cal escoller. Efectivamente, aí estamos vendo. O ideal sería escoller unha de protección alta, falamos de 30, 40, 50, sería un pouco ideal para que nos protexa máis. Hai xente que di, bueno, pero é que se boto de 50 non me vou quedar morena. Baste poñer morena igual se o que queres, pero eso sí, vas a estar ben protexida. Temos que mirar no envase, porque aparecen un montón de simboliños. Claro, para ir por partes. Primeiro, a caducidade, isto é importante? Moi importante, todas as cremas caducan. E o que podemos facer é mirar no propio bote, no propio bote, imos mirar, porque vai sempre aparecer un dibuxiño como dun tarro e unha tapa levantada. Pois ese tarro, ese bote co tarro e a tapa leva un numeriño, 6M, 12M, no caso das cremas solares, 12M. Que quere decir? Que caducan os 12 meses. Unha vez que os abrimos, que a crema entra en contacto co aire, pois 12 meses, un aniño. Así que, ollo, porque se nos sobrou crema do ano pasado e queremos utilizar este ano, bueno, pois temos que ver cando abrimos se nos vai servir ou non. Vai haber que tamén que aparecen varios simboliños como VA, VB, iso que é, Héctor? Pois iso quere decir que esa crema protexe contra a radiación solar, contra cal? Contra VA e contra VB. É moi importante isto, cando merquemos a crema solar, que aparezan polo menos eses dous, VA e VB, porque se aparece un solo, protexe, pero non de todo, porque a radiación solar divídese basicamente en VA, VB, tamén están os infravermellos, pero preocupannos máis estes dous que son os que provocan o cancro de pel, VA e VB. Logo imos ver tamén que pode poñer ou water resistant ou waterproof. Claro, water resistant, waterproof, isto que é, Héctor? Claro, que dis, bueno, eso quere decir que podo bañarme con ela, botada, pero hai unha diferencia. Cal? Se pon water resistant, soporta 40 minutos de baño, así que os nenos que moitas veces están metidos 1 hora ou 2 na auga, ollo, e se pon waterproof, resiste 80 minutos. Así que, bueno, imos calcular un pouco o tempo do baño, eso sí, cando salimos,
habería que volver a reaplicar. Depende da nosa actividade acuática, water resistant ou waterproof. No caso dos nenos, penso que sempre waterproof, porque eles botan horas na auga. Vale, e logo, con que criterio escoller que significa cando aparece de 30, de 50, é dicir, esos números de 10, eso que, Héctor? Pois eso o que nos se vai indicar é o tempo que dura a crema botada. O tempo que dura a crema posta. O tempo que dura a crema posta. É dicir, escolleríamos un ou outro dependendo do tempo que vayamos estar e tamén do noso fototipo de pel. Que é o fototipo de pel? Pois dependendo de se somos unhas persoas moi blanquiñas e que sempre nos quemamos ou unha persoa de pel máis morena, que é rarísimo que se queime, pois podemos escoller un ou outro. Por exemplo, falamos do primeiro fototipo de pel, que serían persoas que sempre se queiman, de pel moi clariña, aí sí ou sí non poden baixar do 50. E logo, dependendo dese fototipo de pel, se 2, 3... Aquí, por exemplo, nos 2, 3, 4, son persoas que se poñen morenas, pero que teñen tendencia a queimarse se non teñen precaución. Entón, en función deso, escolleríamos un ou outro. Vemos que nos fototipos de pel máis morenas, máis escura, sí poden rebaixar un pouquiño o valor de protección solar. Pero eu, se dudades, ide sempre o de 50, que estades ben protegidos contra as UVA e UVB, e se queredes poñermos morenos, vais vos poñer moreno igual. Claro, é que é moi importante que signifique simplemente duración que dura esa crema posta, non que es esa máis menos... A porcentaxe de radiación tamén que vai eliminando e o tempo que pode eliminar. Efectivamente. Bueno, logo quero que nos expliques, Héctor, tamén como son as fases dunha queimadura, non? Porque creo que a xente tamén ten claro na casa que a pel ten memoria, non? E que hai que salvaguardarse destas queimaduras. Claro, os rayos que nos van queimar, falábamos antes de UVA, UVB, os que nos queiman son os UVB. Os UVA non nos queiman, penetran na pel e o que fan é, digamos, embellecela e que aparecen en rugas, pero non a van queimar. Os UVB sí que son os que provocan esas queimaduras solares que, bueno, todos algunha vez nos olvidamos de botar crema nas orellas ou nunha parte do corpo e acabamos queimando. Esa é a culpa dos UVB, que tamén son os que provocan o melanoma. Cal é a primeira fase? Ese avermellamento, esa inflamación da pel, né? Oi, fun á praia e queimeime un pouquiño. Isto aparece normalmente ás 5 ou 6 horas. E logo xa pasa por unha fase 2, que sería ou dor intensa ou ampolas nos casos extremos. Hai persoas que se queman moito e lles aparecen incluso ampolas, en que eso aparece xa entre as 6 e as 48 horas, e a última fase, que sería cando a pel se rexenera, é dicir, cando cae toda esa epidermis e aparece a epidermis nova, que querías te poñer moreno e ao final queimáchete, caeu esa pel e quedou a marcha blanca onde queimache a pel. Importantísimo, cando nos queimamos non imos á praia. E se imos á praia, poñemos unha prenda como esa que temos por aí de protección solar, porque é dicir, bueno, queimeime, ve igual, vou á praia igual, pero boto protector. Non, tes a pel queimada, non podes volver a expoñela ao sol ata que cure. E como cura? Pois con cremas que temos, por exemplo, tipo After Sun. O After Sun é eficaz? Sí, é eficaz. O que vai facer esa crema tipo After Sun é rebaixar esa inflamación da pel, curala, axudala a rexenerala e tratar esa queimadura sempre que non aparezan bochas. E remedios caseiros que hai por aí circulando, como vinagre, por exemplo? Mira, cogombro, que temos por aquí, hai xente que colla os trociños de cogombro e os pon directamente aí onde se queimou. A ver, vai refrescar, porque está fresco, vas notar fresco, pero non che vai aliviar a queimadura ni moito menos. Entón, o que tampouco vinagre ou cousas estranas que bota algunha xente, nada, dimos directamente os After Sun. O aloe vera? O aloe vera sí, ten unha boa capacidade regenerativa, sí que nos vai axudar e nos vai vir moi ben. Esa sí que pode ser. Vale, así que nos botamos o aloe vera e o After Sun. E iso que é? Pois isto é un perigo que quixen troxer hoxe, que aparece agora de última novidade, que se vende a través de internet. Isto en Europa está prohibido, isto non se vai vender en España nin en Europa, pero sí podemos mercalo a través en España, desde España, a través das redes sociais ou de internet, e que nos lo envíen dende Asia. É un tanning nasal, é dicir, isto que contén é melanotan, un derivado da melatonina. Ti botas este spray por vía nasal. Sí, como se fora un medicamento. Botas este spray por vía nasal antes de ir á praia, contén melatonina e, claro, en 2 días ti poste moreno como se levaras na praia un mes. Pero claro, ollo, porque isto ten moitos perigos. Estás metendo un medicamento que mercache dende Asia, que ven al sabe Dios como, e que non sabes moi ben nin o que contén, e que pode ter importantes efectos secundarios. Así que nada de mercar por internet sprays que fan que che poñes moreno meténdoos polo nariz. Quedo tola sempre que as cousas que nos conta aquí Héctor Castiñeira. Moitas grazas, compañeiro. Un placer, como sempre.